universidade, que en ese sentido é moi parecida do seu irmán, do meu pai, Carlos Casares, que era un home moi generoso. De feito, destes días, de todos os homenaxes que lle están facendo, unha das cousas que máis me gustan é que a xente se me achega e non me di que fose un excelente escritor ou unha persona que fixese un traballo moi bo fronte das institucións ou que fose un editor formidable, que tamén, senón que me di a xente que o conoceu que era unha boa persoa que emanaba bonomía, que era unha persona cariñosa, cercana, e iso eu creo que é o homenaxe máis bonito que se lle pode facer.